Esta fin de semana terá lugar en Poio a 9ª edición da concentración moteira que organiza o Motoclube A Rosa dos Ventos. As distintas actividades programadas reunirán, segundo estimación da organización, a máis de 8.000 persoas. O ano pasado tiñamos para 220 inscritos e o sábado pola tarde, que é o momento fuerte da concentración onde máis afluentidade de xente hai, pois podíamos ter entre unhas 2.800, 3.000 motos na plaza. Vale, ao mellor estaríamos falando de, non sei, 5.000 persoas ou así que poden pasar por aí. Durante todo o fin de semana, se sumamos os 3 días, pois ao mellor deberíamos andar sobre as 8.000, 9.000 persoas que poden pasar pola plaza. Para o Concello este tipo de eventos son primordiais, unha vez máis apostamos por este tipo de actividades, non só porque temos un grupo nutrido de veciños e veciñas que disfruta do que son as motos e do que todo conleva pois, o mundo do motor, sino tamén porque a nivel turístico e a nivel económico pois, se crea un fluxo e un dinamismo para o noso Concello moi importante. O programa arrinca o venres día 6 de xullo ás 7 da tarde, ca apertura das instalacións e ca inscripción e despacho de billetes. Despois dunha rolda de xogos moteiros arrincará a Ruta dos Fachos, prevista para as 23 horas, que discorrerá polo Concello en honra dos que xa non están. A noite do venres pecharase cos concertos de rock a cargo de Watch, McCannihan and the Outsiders e o grupo 9 Voltios. O sábado pola tarde, a partir das 5:30, un paseo moteiro recorrerá todas as parroquias do Concello. Ás 6:30 haberá de novo xogos e concursos e unha degustación de mexillóns na carpa instalada na seca. Ás 8 será o primeiro pase do espectáculo stand a cargo de Anis, Corredoira 89 e Edu Rodríguez. Despois da cea haberá unha entrega de trofeos e acenderanse queimadas tradicionais. A medianoite farase un segundo pase de stand e seguidamente será a quenda da disco móvil con gogos e agasallos. O domingo ás 11 da mañá partirá a última ruta moteira, que chegará ata a Redondela. A volta terá lugar o xantar co que se pecharán as actividades.